Pois arrancamos a tope por aí abaixo, porque arrancou José diante, pero moi rápido, e bueno, marchamos os tres hasta cerca da caseta, fomos tres xuntos, e pois nos quedamos Darío máis eu solos, e fixemos casi toda a carreira a pouquiña distancia, pero os dous diante. Eu ao principio encontrei bastante ben, pero bueno, depois a verdade que sí, que o maratón fixo bastante largo, moi acalambrado, e bueno, gracias á zona do río, que nos iba refrescando, permitirnos recuperar un pouquiño. Bueno, pois a chegada hasta o último momento non sabía, porque como viña tan tocado, pois nada, na última, cando vin a primeira pancarta, mirei hacia atrás, vin que viña solo, e xa, bueno, son os últimos 200 metros que poder disfrutalo, que é verdadeiramente onde disfrutas a carreira. Pois, primeiro, darlle gracias aos voluntarios e a toda a xente da organización, que sin o traballo deles isto non sería posible, e toda a xente que, pois nada, que se anime para o ano a vir, porque este é un auténtico carrerón que hai que disfrutalo, é das mellores carreiras de Galicia, sin duda.